Cando a rocha te bica. Ela agarda a túa presenza co bocexo do amencer no horizonte. O barco que te traerá ao seu carón amarrará baleiro de medos e rancores, porque dormen nunha caixiña pecha na fondura mariña que todo o acolle. Cando vos vexades de preto, a bella rocha que te viu partir recibirate con apertas e 1000 bicos tenros. Non esqueza os teus risos no solpor namorado daquel verán, no intre no que o mozo prometía unha vida nova, moi lonxe, alén do mar. Cando volvas emprender a viaxe, a pedra chorará sen báguas, semellando a fouteza, como sempre fixo, e ti pecharás os teus ollos no remonte das ondas, revivindo o agarimo morno do duro penedo que segue na orela, laiándose da túa fuxida.